E se falo de tradición e castelao, teño que falar de Risco, de Libro de las Horas. É que eu teño unha idea sobre este libro, sobre a forma na que escribiu aí Risco. É a miña idea, e mentras alguén non me demostre o contrario, non me desmonto desta burra non baixo. Creo que a maneira na que el escribe ten ese formato, desas lecturas esotéricas que el mesmo facía, onde a información está encriptada por capas. Señora random de pacotilla, que opina isto? Sí? Por que opino eu isto? Eu opino isto porque, cando chego ao libro e leo, xa ao inicio, que el, di basicamente: "Quero deixar isto aquí, porque aspiro a ser un home de todos os tempos", eu dou por feito que aí dentro hai, pensamento de todos os tempos, é dicir, un pensamento humanista. Isto xa eu, pola miña conta. Vou atopando que hai, moito máis contido, e ao mellor o relato, ten 2 páxinas, pero eu atopo contido. E cando volvo de segundas e de terceiras, como o relato eu xa o lin e o vou reler, é como se conseguise desencriptar a información que hai debaixo daquela. Isto é a miña opinión, e xa digo, se alguén quere levarme a contraria, a min valme, pero mentras ninguén me diga que isto non é así, eu direi que é o formato dese texto esotérico, aínda que non fale el de temas esotéricos. É como se encriptase por capas, o seu pensamento respecto de cousas humanistas e existencialistas, daquela. Cando el fala do rústico, e a palabra é así como, gustarache máis ou menos, eu entendo que el fala do cultural como a forma de vida, e fala da tradición logo, porque el fala do rústico como eu estou aquí, en Galicia, mirando todo isto, o que agora lle vou chamar rústico, estou logo mirando a nosa forma de vida, a nosa forma tradicional, sí, e cultural. No relato lo rústico comeza dicindo, en alguna parte he leído lo siguiente: el que viaja a pie a través de la China va en busca de las huellas del pasado. Yo ando por aquí vagando en busca de lo rústico, es decir, de lo eterno. Él anda por aí observando ese modo de vida, logo a tradición, logo a eternidade. E despois, que non o vou ler todo, el pregúntase que é lo rústico. E contéstase: lo rústico no es lo que solemos entender por lo natural. E comeza a dicir estas xestas, e alguén as somentou, as plantou. Estes valos tamén os fixo alguén. O camiño polo que eu vou fíxose porque a xente foi pasando por el. A veces o que entendemos por natural non é, non está libre da intervención do ser humano, mais el define o rústico como iso que é esencial. De feito, noutro relato di que no rústico hai moito máis ca o necesario e moito menos ca o superfluo. El ven a describir que iso que el chama rústico ten as características que o ser humano precisa, porque está feito polo ser humano, non? É dicir, o ser humano fixo, e aí está ese ditar, non? Esa cousa que é inseparable entre a nosa maneira de vivir e
a forma na que entendemos o natural. Pois a nosa maneira de vivir no esencial tamén pertence ao natural. E fai tamén referencia aos astros, non? E aquí tamén fala de algo que é tradición e cultural. Nos á hora de somentar ou de ir a apañar as patacas, de ir a randar, sachar, cando vas coller unhas brimias para uns cestos, ti tes que ver como está a lúa, non? Se a lúa, o momento é favorable, para ti intervir e ter ese diálogo coa natureza, ese diálogo entre tradición e ser humano. Eu vexo así é o que nos describe Risco, que ademais el ten esa maneira de escribir descriptiva tan bonita, non? Con toda esa observación do rústico. De feito, dío desta forma tan bonita que é: lo rústico no es lo natural en su sentido corriente, pero es natural a su manera, en cuanto es lo connatural a la naturaleza humana. Ese diálogo ser humano coa natureza, iso, para min, é a tradición que el observaba, non? De arredor de si. E aínda ten outro relato onde fala do mundo á medida, que se o cadras con este, ven un pouco esa liña de pensamento de Risco, do noso, do esencial, do existencial e desa tradición, como algo que é á medida do ser humano, porque está creado polo ser humano, cando hai esta convivencia, este diálogo. Eu creo que se entende e creo que era unha liña de pensamento da época que se daba en todo o mundo, precisamente, seguramente, que aí tamén Risco fai isto de isto que ves aquí é o rústico, é o natural, é o tradicional, chámalle como queiras, porque non está esa parte industrial. Isto aínda sería despois, non? Cando isto marcha, se envasa e se comercializa doutra maneira, por iso digo eu, para min está encriptada o pensamento de Risco, encriptado en capas debaixo dos relatos. Pero esta é un pouco a idea que quería plantexar, que non sei se se entende moi ben porque é complexa, pero tampouco tanto. Hai que ir desencriptando.